Empezamos co pleno ordinario do día 30 de abril de 2025. O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede da ata da sesión anterior. Alguna cuestión para ata? Pasamos a votar. Votos a favor? Se aprobase por unanimidade. Bien. Vamos a ver. Segundo punto, aprobación inicial se procede da modificación do regulamento municipal para a concesión de condecoracións, honores e distincións do Concello de Vedra. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 28 de abril de 2025. O Pleno do Concello de Vedra, en sesión celebrado o día 19 de setembro de 97, aprobou o Regulamento Municipal para a concesión de condecoracións, honores e distincións do Concello de Vedra. Proponse ao Pleno, primeiro, modificar o capítulo 5 da Medalla de Vedra que quedaría coa seguinte redacción. Artigo 11.1. A Medalla de Honor que só se poderá outorgar ao Rei, Presidente do Goberno, da Xunta ou Ministros, consistirá nunha medalla de ouro e brillantes co escudo municipal. No anverso e no renverso, no borde superior a inscripción referida ao grado de nomeamento, no centro, Concello de Vedra, e no borde inferior, o nome do beneficiario ou beneficiaria. Terá forma ovalada de 45 mm de altura e 35 mm de anchura, con argola e asa, e irá pendente dunha cinta de seda de cor verde, igual ao do escudo heráldico municipal. As medallas de ouro, prata e de bronce serán acuñadas no correspondente metal e o mesmo deseño que a de honor. Cando se trate de algunha entidade ou corporación, a cinta será sustituída por unha gravata da mesma cor, para que poida ser enlazada a bandeira ou insignia que deba de ostentala. A medalla miniatura ou distintivo de solapa será idéntica á medalla, salvo nas súas dimensións, que son 18 mm de altura e 14 mm de anchura, con cinta pasadora argola. Artigo 13.2. O diploma será estendido en deseño artístico. Segundo, someter o presente acordo de información pública e audiencias ás persoas interesadas por prazo de 30 días hábiles, co fin de que poidan presentar as reclamacións ou suxestións que estimen pertinentes, coa publicación do anuncio no Boletín Oficial da Provincia na sede electrónica municipal. Simultaneamente, o texto íntegro da modificación estará a disposición para a súa consulta na páxina web do Concello, na sede electrónica municipal e no portal de transparencia. Terceiro, publicar o acordo definitivo e o texto íntegro da modificación do regulamento no Boletín Oficial da Provincia, sen que entre en vigor ata que se leva a cabo dita publicación, de conformidade co disposto no artigo 70.2 da Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. A Comisión de Asuntos Xerais, por unanimidade dos asistentes, informa favorablemente a citada proposta. Ben, alguna cuestión? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois aprobase por unanimidade. Bien, pasamos ao terceiro punto, que é acordo se procede sobre a proposta da entidade Unión Deportiva Valdoulla para que o campo de fútbol municipal do Coto pase a denominarse Campo de Fútbol Municipal do Coto Juan Castro. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 28 de abril de 2025. Dase conta do escrito presentado pola entidade Unión Deportiva Valdoulla, na que, con motivo do recente pasamento do veciño da parroquia de Santa Cruz de Ribadulla, Juan Manuel Castro Fernández, e tendo en conta o seu traballo en prol de veciñanza de maneira totalmente altruísta e desinteresada nos últimos 40 anos, tanto nas asociacións veciñais como no fútbol e na música. Amante do fútbol e da música, destacou como presidente dos equipos Eiriños do Ulla Club de Fútbol e Boqueixón Eiriños Club de Fútbol, en varias das súas fases, sendo dirixente case toda a súa vida, sendo presidente na última época da Unión Deportiva Valdoulla ata que a súa saúde llo permitiu. No momento do seu falecemento era presidente dende facía máis de 15 anos da Escola de Música de Santa Cruz de Ribadulla do Concello de Vedra, levándoa a lograr metas dificilmente soñables na súa fundación, sen esquecer a súa relación coa Banda de Música de Santa Cruz de Ribadulla, na que, sen ser músico, era un membro máis dela.
Pola súa traxectoria e a proposta da Asamblea Extraordinaria de Socios da Unión Deportiva Valdoulla, celebrado o día 16 de marzo de 2025, proponse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a proposta de denominación honorífica do campo de fútbol de Ocoto como Campo de Fútbol Municipal do Ocoto Juan Castro. Segundo, abrir un período de información pública por prazo de 20 días mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia, na sede electrónica municipal e no tabuleiro de anuncios do Concello. De non presentarse alegacións no trámite de información pública, o acordo elevarase definitivo. A Comisión de Asuntos Xerais, por unanimidade dos asistentes, informa favorablemente a citada proposta. Bueno, eu creo que todos coñecíamos a Juan. Creo que a proposta é moi acaída. Se hai persoas que merecen algún tipo de reconhecimento, dende logo, Juan é unha delas, non? Non me vou a estender moito nas miñas palabras porque creo que todos coñecíamos a Juan e a veces non fan falta moitas palabras para describir o merecemento dunha persona para un reconhecemento. Está claro que Juan é unha persona que traballou polos demais de maneira altruísta e desinteresada toda a súa vida. Participou en todo aquilo que podía participar na súa parroquia e máis alá da súa parroquia. Como se decía aquí, amante do fútbol, foi varias veces, non sei se foi máis, nas distintas épocas do equipo de fútbol da Liga Parroquia, de cando fora Oiriños, o Boixón Oiriños e despois a Unión Deportiva Valdoulla. E que decir da música, non? Era, como decíamos, era un membro máis da banda. Da banda, bueno, aparte de presidir a escuela nos últimos 15 anos, realmente ele sempre estuvo vinculado á música, á banda, á escuela, e de feito a escuela alcanzou cotas inimaginables con el ao frente, non? Pero eu creo que é importante que, sobre todo, é que era unha persona que era sempre conciliadora, sempre dialogante, sempre tiña unha palabra amable, sempre tiña unha sonrisa, sempre comprendía todas as situacións e toda a xente, comprendía a todos, sempre intentaba buscar solucións, e eu creo que é a única persona que coñezo, e mira que coñezo xente na miña vida, que nunca, xa máis lle vin un mal xesto, nunca lle vin unha mala palabra, nunca lle vin un enfado. Por tanto, creo que era a bondade personificada, non? Se hai algunha persona na que ten sentido esas verbas galegas de bo e generoso desta terra, pois a verdade é que eu creo que Juan é unha delas, non? En resumidas contas, é unha excelente persona. Hasta tal punto que reflexionaba estes días, hai algún acto de xenerosidade máis grande que estar ao frente da Escola da Escola de Música, a pesar de estar moi enfermo, e hasta o final. Eu, de logo, non conozco un acto de xenerosidade máis grande que ese. Bueno, como digo, creo que se é un reconhecimento merecido é este, e agora paso a palabra ao resto de portavoces. Bueno, nós entendemos que, como o alcalde dixo, era unha persoa que tiña unha forte vinculación tanto co equipo de fútbol como, neste caso, ca música na parroquia. Creo que se demostrou xa no seu pasamento o cariño que lle tiñan os veciños, e nós, a verdade, que non temos ninguna obxección e vamos a aprobar esta proposta. Nada, despois do que dixo o señor alcalde, pois prácticamente está todo dito. Juan era unha excelente persona, un excelente veciño, un músico máis da banda sen nunca tocar ningún instrumento, asistía aos ensaios todos da banda, asistía aos concertos todos da banda, fosen donde fosen, moi vinculado co fútbol, é unha persoa pois conciliadora, de paz, non había ningún follón que viñera provocado por Juan, todo o contrario. Se había algún mal entendemento, Juan sempre estaba no medio para conciliar. Vamos a apoiar a proposta e plenamente de acordo. Moi ben, bueno, pois gracias a todos. Pasamos a votar. Votos a favor?
pois aprobase por unanimidade. Ben, pasamos ao cuarto punto, que é acordo sobre concesión da medalla de ouro do Concello de Vedra a don Carlos Méndez Losada Ávalo. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 28 de abril de 2025. O Regulamento Municipal para a concesión de condecoracións, honores e distincións do Concello de Vedra, aprobado polo Pleno da Corporación en sesión ordinaria celebrada o día 19 de setembro de 1997, establece no seu capítulo 5 da Medalla de Vedra, artigo do 10, que a Medalla de Vedra é unha recompensa municipal creada para premiar méritos extraordinarios que concorren en personalidades, entidades ou corporacións, tanto nacionais como estranxeiras, por ter prestado servicios ao Concello dispensado honores a él. Tendo en conta a súa traxectoria profesional e a extraordinaria labor levada a cabo como secretario interventor municipal dende outubro de 1987 ata a súa xubilación en xuño de 2024 por don Carlos J. Méndez Losada Ávalo, proponse ao Pleno a concesión de medalla de ouro do Concello de Vedra. A Comisión de Asuntos Xerais, por unanimidade dos asistentes, informa favorablemente a dita proposta. Bueno, pois, neste caso, tamén, e creo que aquí podemos concorrer todos, e en a que, se isto sale adiante, que saldrá, no acto oficial da entrega da medalla de ouro, pois teremos tempo todos de dedicar unhas verdas. Pero, bueno, non quería deixar pasar este pleno sin dicir que tamén creo que é un reconhecimento absolutamente merecido, non? Eu creo que dificilmente na historia deste Concello pois haberá ou volverá a haber un secretario ou unha secretaria que contribúa e axude máis ao crecemento, desenvolvemento e avance deste Concello de Vedra, non? E non só no ámbito administrativo e de atención cidadá, senón tamén pois facilitando e defendendo a implantación de máis e máis servicios que melloraron indudablemente a vida da nosa veciñanza. Eu, sinceramente, creo que a máis foi o mellor secretario que un concello podía ter a medida que avanzaba a democracia. De un carácter, que isto é moi importante, un carácter extraordinariamente afable e educado, pois as súas portas estaban sempre abertas para todo o mundo e, sobre todo, para os traballadores e traballadoras desta casa, de quen sempre foi el o primeiro defensor, e, por suposto, para todos os políticos de todo signo, estuveramos no goberno ou na oposición, non? Creo que, ademais, na comida homenaxe que se fixo por parte do todo o personal, do antigo, do actual e de todos os políticos que pasaron, bueno, ali se demostrou ese cariño e ese reconhecimento por parte de todos, non? Bueno, eu, pola miña parte, tamén só podo dar as gracias polo seu extraordinario trato personal que sempre tivo comigo e, bueno, como espero que así será, dar as gracias a toda a corporación polo apoio a este reconhecemento. Sí, solamente vou engadir unha cousa, a extraordinaria paciencia que tiña. Polas horas de diversión que pasamos, pois, e máis un bom sin máis, independentemente de estar nas antípodas probablemente ideolóxicas, é xusto o reconhecemento unha boa persoa, non hai moito máis. Por nosa parte non hai problema. Nada máis que engadir, unha persoa excelente, un pai de todos os traballadores, dos máis novatos, con máis experiencia, el sempre che daba a súa idea, o seu consello, e despois, pois, super respetuoso con todas as ideas políticas e con todas as maneiras de pensar de cada un, podían coincidir ou non coas súas, pero el sempre sabía manter o seu apoio e dar o seu bo consello. Unha persona espectacular. Bueno, pois pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade.
Bueno, pasamos ao quinto punto, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Realmente había unha pregunta de fondo do Banega en relación a un par de problemas na liña que se puso baixa demanda entre Sarandón e Pontevea. Naquele momento, aparte esa persona poñía as reclamacións correspondentes, nós tamén, e polo que me consta de hoxe non volveu a haber problemas, gracias a Dios, e que está funcionando correctamente esa liña de demanda. E despois, Begoña, por un lado tiñas un agradecimento e por outro lado, que se revisara as obras do Parque San Xián. Somos conscientes perfectamente dos problemas do Parque Infantil de San Xián. Obviamente, temos que dicirlo, tivemos non moita sorte con empresa adxudicataria, pero xa están en marcha tanto as reclamacións á empresa como a reparación do parque, para ver se definitivamente queda arranxado e esperemos que sea o máis asiña posible. E agora pasamos ao último punto, que é rogos e preguntas. Bueno, a primeira solicitar encarecidamente que a pista que baixa dende a destilería até Caixa da Villa, que por favor deixe de ser unha situación razonable. Aquilo é unha auténtica vergoña como está. É un error de coordinación. O concelleiro de Obras aí non sei se ten algo que decir. Se non ten nada que decir, malo. Se ten algo que decir, pior. Esa é a primeira. A segunda solicitude, solicitamos as analíticas mensuais das augas de consumo municipais e a análise completa anual dos últimos 5 anos, que teóricamente tendes que ter arquivados no Concello, de acordo co Real Decreto sobre Calidade de Augas de Consumo do 2003, modificación 2016. E xa de paso tamén solicitamos o resto das análisis das augas públicas relacionadas co Concello dos últimos 5 anos, para ter un percorrido as que están fora do Real Decreto antes mencionado. Recordo, por exemplo, Outeiro, en Vilanova ou calquera das outras. Entón, esta é a segunda das solicitudes. Nada máis. Só unha pregunta. Cantas prazas vacantes quedaron na gardería? Se quedaron prazas vacantes. E se non quedaron prazas vacantes, cantos nenos quedaron sin praza? Moi ben, pois moitas gracias e boas noites a todos.